Benvidos aos debates de Correo Televisión. O pasado 10 de setembro celebrouse o Día Mundial para a Prevención do Suicidio e o eslogan, o un do que se marcaban este ano era algo tan sinxelo ou tan importante como rompe o silencio. Hai que falar do suicidio, hai que falar da prevención do suicidio e do que está a falar, o que están a facer xente como por exemplo a que está detrás do teléfono da esperanza. Por eso hoxe imos a dedicar este programa a falar disto, a romper o silencio, porque ao final os medios de comunicación tamén temos unha responsabilidade. Temos connosco a Anxo Andrés Abel, que é presidente do teléfono da esperanza de Santiago. Benvido. Hola, que hai? Temos tamén a Sol García, que é unha das voluntarias do teléfono da esperanza. Benvida tamén, Sol. E a Carmen Martínez, que é outra das voluntarias do teléfono da Esperanza, ben vida. Hola. Se vos parece, non vou comenzar contigo. Vou comenzar con elas, con calquera das dúas, non? Que leva alguén a participar, a facerse voluntario, non do teléfono da Esperanza? Que vos motivou? Unha cuestión de axudar aos demais? Sí, para min foi axudar. Dime conta de que a escoita é moi importante, non nos escoitamos normalmente. Eu sentíame capaz de escoitar e, bueno, con toda a aprendizaxe que fun facendo, non? Dende que comecei, síntome ben en ese lugar. Eu falaba disto, non? Do Día Mundial da Prevención do Suicidio, que neste ano o eslogan, bueno, a frase que se utiliza rompe o silencio, pero tamén hai unha segunda frase que di: un minuto compartido cambia unha vida, non? Como dicía Sol, e así xa pasamos contigo, despois vamos con Carme, Anxo, claro, a xente podese facer voluntaria, vos aceptades voluntarios, pero teñen unha formación. Sí. Como o tema é delicado, todo o tema da axuda é moi delicado, o teléfono ten establecido un programa de formación que basicamente é un curso de coñecemento personal. Primeiro, que tese que coñecerte a ti, axudarte a ti mesmo para poder axudar os demais. Logo, hai un curso de crecemento e despois o que sería o seminario de escoita, donde, digamos, que xa é unha cousa máis técnica. Polo tanto, primeiro, traballo personal, traballo de autocoñecemento, e despois, digamos, unha cuestión técnica. E se queres, explico un pouco de que vai cada curso, ou se queres, explico un pouco máis tarde. Temos tempo, podes falar do que queiras. Aquí vimos a falar de vos, a visibilizarvos, sí. Co cal, podemos falar do que vos queirades. E é moi importante. Eu veño aquí a aprender de vos. Vale, é moi importante porque todo o que son as chamadas, a atención a escoita, é moi importante po teléfono, pero a auténtica prevención que nos coidamos que a facemos mediante a formación, mediante estes cursos que impartimos nas sedes do teléfono de Esperanza, como aquí en Santiago. Estes cursos están dirixidos aos voluntarios e á población en xeral, que queira participar, que queira coñecerse máis e queira crecer. Ben, polo tanto, todos os que veñan son benvidos e se algún sinte a chamada de ser voluntario, pois estupendo, pero senón, pois que aproveitará, seguro que aproveita él, porque o certo é que as persoas que fan un primeiro curso, fan un segundo, fan un terceiro, preguntan polo seguinte. Que vou ser sincero, non? Cando estamos a falar con Sol ou agora con Carmen, claro, ao final, eu penso que se tes algo de conciencia, todos nos gustaría axudar en moitas cousas, pero no voso caso, é que, claro, como podo ser eu, digo como voluntario, non? A responsabilidade de ter unha vida, non sei, nas miñas más, na miña voz, non? Pareceme unha gran responsabilidade. Supoño que para iso están todos os cursos e toda a formación, non? De todas maneiras, o noso fin non é salvar vidas. Tírrompeme tópico, sei, sí, que o noso fin é acompañar. O noso fin é tender unha man que o outro que está ao outro lado do fío sepa que hai alguén que está aí. Se non é capaz de ver a luz, ti podes lle dar como uns chispaciños, non?
Que hai esta profesionalidade claro, calcada en toda esta xente cando, claro, cando xa se pon detrás dunha liña. Porque, porque non... E si todo vai ben, e consigues que el se enganche as poucas cousas que pensa que ten neses intres que o suxeitan a vida, perfecto. Si non é o caso, el ten a firme determinación de acabar ca súa vida e non che quere dar ningún tipo de información personal, porque todo isto é... nós non sabemos con quen estamos a falar, non temos anónimo. Datos, é anónimo. Si non nos dá datos, pois o final, e é algo que eu desde a miña responsabilidade e as, digamos, e as especialistas, os expertos da, da nosa entidade, nos recalca moito, nos finalmente o que teremos que facer será acompañar esa persoa. Se ten que ser hasta o último momento, pois hasta o último momento, porque nós tampouco lle podemos quitar a libertad. Claro. Faremos o posible, parte do imposible, porque non sexa así. De feito, temos hasta un programa informático que nos vai axudando a dar pasos, etc. etc. Evidentemente, isto ten que estar interiorizado, porque senón non funciona, non? Pero bueno, ao final, si pode axudárselle, axúdase. E senón, hai que acompañar, que é a nosa función. Carmen, no teu caso, que non te quería deixar tamén, quería tamén escoitar que foi o que te motivou. Sol decía algo que a mí pareceu que deberíamos de copiar todos na vida e non solamente para dedicarte ou para empregar parte do tempo a isto de estamos nun momento en que non escoitamos os demais e eu penso que podo escoitar ben, non? Que era un pouco dicía Sol, a ti que te motivou? Pois a min invitaronme a facer os cursos, pareceronme, como decía Andrés, fenomenal. E logo dábame medo, o que ti decías, dábame medo a responsabilidade. Claro. Eu non me consideraba preparada, suficientemente preparada, como para poder axudar a alguén así un momento de crisis. E dixen, bueno, pues, por motivos tamén de falta de tempo, dixen, pues, deixo, non pode ser, deixo. Que isto se pode facer, ti podes asistir aos cursos sí, e despois sí. podes sí, ir claro, a tua vida. Claro que sí, sí. Pero chegado un momento dixeron, bueno, pois necesitamos que veña, sinda que non sea o período continuado, o tempo que eran 6 horas diarias, perdón, semanales, un día, o sea, continuadas, sí. 6 horas continuadas a semana. Logo podía ser, podía, como había falta de voluntarios, podía ser compartir esas 6 horas. Entonces, bueno, pois dixeronme, tes que vir. E si, fun, e bueno, foi bastante máis fluido o tema do que pensaba en un principio. Vos sodes... Porque por suerte non son, todas as chamadas non son claro. algo así crítico, algo terminal, algo, no. Claro, vos sodes unha ONG de voluntariado de acción social. Ajá. E, claro, por exemplo, a atención telefónica, o que diste, todas as chamadas non son o que pensamos que ao final, sino son a persoas ou destinado, non? Ese teléfono que funciona 24 horas o día, os 365 días do ano, está destinado a persoas en crisis emocionais que poden ser moi variadas, non? Claro, non? Vou che dar uns datos estadísticos para pôr a cousa no seu punto. Temos un 10% de chamadas relacionadas co suicidio. Un 10%. E desas, digamos, suicidios en curso, esta chamada que cando alguén di teléfono a Esperanza suicida, está chamando solo. Non. Desa é un 1%. Estamos falando a nivel nacional de 100.000 chamadas. Entonces vemos que, home, é importante, son moitas vidas. Pero, claro, cando nos... Sí, ainda que fora unha, sería sí, importante. Claro, pero bueno, que eso des moito máis claro, que un teléfono de atención eso, o suicida. Eso é moi importante, claro. Porque senón é como se tivésemos nos a sí mesmo como un pequeno estigma. Teléfono claro. Esperanza, oi. No. Solo vai aí... Non, claro, aí a xente que quere coñecer... Eu penso que esto explicase moi ben. Persoas con crisis emocionais, non? Eso. Pois eu que sei destes...
bueno, hai xente, xente, non? Pero hai días en que te levantas que non lle atopas sentido a nada, non? O mellor non estás pensando en rematar a túa vida, pero estás nun momento de que outros se che fai grande, non? Pois tamén para eso está o teléfono da esperanza para axudar a xente que se lle esborda a vida, non? Un pouco en xeral. Vos tamén tedes atención profesional gratuita previa cita, aparte do que facedes os voluntarios a nivel telefónico, non? Tamén hai atención persoal. Sí, é necesario. A veces requiren de axuda profesional, xurídica ou psicolóxica, e o teléfono brinda esa posibilidade de ter unha cita personal directa. Retomando o que decías, sí. Hai un momentinho. Aquí non hai un guión establecido, co cal podemos ir mudando, falando, puntualizando, porque vos sí. Sois os que falan, sí. Os que sabedes. Moitas persoas chaman para compartir, para porque necesitan falar, que alguén as escoite, non só porque estén en crise emocional, a veces simplemente é para saber se hai alguén, sabes? Simplemente por iso. Soedade. Sí, por soedade. Soedade. Sí. Soedade. É o tema da soedade, moito, moitísimo. Pois porque non teñen persoas que as que poidan compartir o tema que seña, que son temas delicados moitas veces, ou ben porque viven en soedade física na súa casa ou en entornos moi pequeniños e con dificultades para encontrar persoas que os poidan recibir e escoitar. Moitos casos así, non só de crises a outros niveis, non? Pero simplemente polo feito de escoitar unha voz humana, non? Sí. Alguén que... Sí. E supoño que o mellor é máis doado falar con un descoñecido, sí. Non? Sí. Outro lado da liña telefónica. Sí, en algún momento pois pode haber persoas que lles aconsellan que vayan a un psicólogo. Uh-huh. E que non se atreven, entonces que lles din, pois chama ao teléfono. Entonces soltan a súa situación, liberanse un pouco desa carga e logo acuden ao psicólogo, pero empezan chamando ao teléfono da esperanza. Que, a ver, xa sei que isto a nos gusta nos moito, nos medios de comunicación, preguntar datos, non? E mira que eu fuxo ás veces, pero ao final sempre acaba un caendo. Que media pode ter unha chamada de tempo? Hai unhas medias de ou depende? Debería. Debería. Que falen elas, debería. Sí. A veces son chamadas moi cortiñas, outras veces son moi longas, depende. Intentamos... a veces marcar certo límite, non? Si son moi continuadas, claro. Ou si, pues por abrir a posibilidade a que a calqueira que claro. Poida acceder. Pero en principio damos o tempo que precisa. Dous usuarios totalmente diferenciados. E é o usuario habitual, o que lle chamamos ora, e tal que non me gusta nada a o nome que se decidiu a nivel da alta dirección, uh-huh. Que é hiperchamante. Antes chamábamos crónicos. Sí, pois vale. Eu non sei que é mellor, se hiperchamante ou crónico. Vale. Bueno, o que vai chamando. Eu digo, o que sí. Chama. Entón, claro, esta persoa, pois, ou chama simplemente por un rato de compañía, ou chama porque ten unha problemática emocional uh-huh. Ou psiquiátrica xa moi, moi asentada, moi cronificada, é que realmente o que quere contar o seu tema, pero o que ti lle poidas decir ou non decir, pois non vai ter demasiada... E despois está o outro... Todos temos amigos así, incluso. Todos temos algún amigo ou amiga que echa así, que che quere contar a súa historia, e ti escoitas. E entón, aí, intentamos ser máis estrictos co tempo. Despois, cando son chamadas de persoas que chaman cun problema que ti lle podes axudar de alguna maneira, aí o tempo non está atasado, claro. Basicamente. Porque, claro, a persona chama e ti... nos partimos a filosofía, e además é unha filosofía psicolóxica, unha psicolóxica humanista que parte da base de que cada individuo ten o potencial suficiente para resolver os seus propios problemas.
Entonces, nos único que ímos a facer, non ímos a aconsellar, non deberíamos en ningún caso aconsellar, a veces escapasanos algunha, porque, como decía ayer, sois persoas, yo tampouco soy perfecto. Pero, eso dixo o cura do meu povo unha vez, e dixen, coño, e logo ti pensabas que nos pensábamos. Que eras perfecto. Entón, pero realmente o tema é facer que saia o seu potencial e que se dé conta e nos axudarlle a reestruturar o problema que ten e que lle dé outro enfoque. E cando nos pasa isto, estaremos de acordo comigo, é cando somos moi felices. Sí, claro. Comecemos a romper tópicos. O teléfono da Esperanza soamente chaman vellos. No, para nada. Chaman xente noviña, xente de todas as edades, e mulleres, homes, de todo. O segundo era mulleres. Homes tamén, moitos. No, eu non teño estadística. Por decir, pero 60-40 mulleres, 40 homes. 40 homes. Bueno, esta case sí. 60-40 sí. Está bastante moi equilibrada. Que mulleres sacan as cousas máis fácil. Somos costalle, pero bueno, xa vemos... Pero precisamente porque lles costa, eu encontro moitas veces que diga que non podo falar isto con ninguén e chaman o teléfono para compartilo, non? E a idade chaman a atención, desde xente noviña ata... Bueno, digo, porque... Noviña... Bueno, xente xoven tamén. Xoven, sí. Pero de 20 para arriba. Sí, de 20 sí, para arriba. Bueno, sí, adolescentes non... Non, pero bueno, de 20 para arriba... Siguen sendo novos. Eu podo entender que o mellor unha persoa que hoxendía ten pues, 50, 60, 70 anos, pues, vivía unha sociedade, no que o mellor, ou un home incluso, era moito máis difícil falar, expresarse, compartir, no? E que necesite... Pero suponse ou presuponse que as novas xeracións, non? Pois... Pues, Comunican mellor, pero ves que non. Bueno, pero é unha comunicación, eu diría, ficticia, falsa. Non é... Como superficial. É moi superficial. O seu problema profundo, ese non se suele expoñer nas redes. Ese, o mellor, contánolo a nós. Pero, sí, porque... E aí é un mundo no que hai que traballar moito. Porque... Esa xente está tendo os problemas moi serios, hai problemas de soledade, esa soledade compartida en Facebook, pero que o remate un está totalmente solo. Falabas das idades, cada edad e cada época varían un pouco os chamantes. Problemas... co colectivo de xente maior, por súa edad, por falta de atención por parte dos fillos, encontranse, sinten, están aí. Están aí os fillos? Non, os fillos non están aí. Existen, pero... No, a máis é curioso. Todos se contan, hai como un esquema neste colectivo. A todos lles encanta contan como se fose un logro, que o é, personal, pois teño o meu fillo que é catedrático e tal, a miña filla que é abogada, a miña teño en Zaragoza que non sei que, o ben que o fixeron é como teñen os fillos todos colocados. Perfectamente colocados, sí. Con grandes responsabilidades e todo isto. Pero estou aquí solo, ademais. Un tempo atrás tiñamos moitas chamadas de temática laboral. Claro, vai marcando tamén a realidade. Co tema da problemática laboral, tamén había chamadas, digamos, de problemática de parella. Cando as cousas económicas van ben, se non estamos de acordo, cada cual a lo suyo, e yo me retiro a lo mío, pero xente que estaba obligada a vivir xunta, querendo estar separada, por problemas económicos, non? Os máis mozos, as relacións sean homosexuales, heterosexuales, aí hai un mundo, xente con problemas de incapacidade de compromiso, xente, pois en medio de todo isto nos temos tamén bastante psiquiátricos, xente que te chama
que ten os seus diagnósticos, os seus tratamentos e demais, que aí tampouco podemos facer tanto, pero nos escoitamos. Pois estás aí para... Ah, unha pregunta, que levo pensando durante que comenzamos o programa. Vos sodes o teléfono da Esperanza de Santiago. Uh-huh. A xente que vos chama soamente é de da cidade a contorna ou recibides chamadas de calquera parte de España? De calquera parte de España, incluso de fora de España. Incluso de fora de España. Sí, sí, pode ser. Sí. O sea, isto van funcionar os teléfonos da Esperanza, claro, as chamadas van rotando. É que os chamantes habituais. Co cal, era o que te iba a dicir, os, como se chaman, hiperchamantes. O hiperchamante, sí. Por exemplo, se lle gusta moito como fala Sol, ajá. Claro, sí. Non pode chamar, pero intenta non facer. Sí, sí, é fano, é fano. Pero fano dunha maneira, iba a dicir, moi sutil, non, moi evidente. Teléfono, non sempre esperamos, é unha norma, tres toques. Sí. E o terceiro toque collemos. Teléfono a Esperanza, dígame. Clín. Sí. Non era a voz, non era a voz que quería. Que querían. Porque, claro, non podemos personalizar, porque senón creas unha dependencia, non só do teléfono, que xa hai que traballar para que o hiperchamante, para que nadie chegue a ser hiperchamante. Claro. Bueno, hai que traballar, este é un tema que os especialistas nosos, os psicólogos e tal, pois nos dan pautas e demais. Sentimos non poder ter aquí un dos nosos hoxe, pero non estaban disponibles. Pero bien. Outro día será. Ben, entonces, decía que este tipo de, creo que se me foi un pouquiño a... Que decíamos que claro, que hai un aspecto, que o problema de... evitar, que a ser, dependencia. Evitar a dependencia. Supoño que dun lado e do outro tamén, porque ao final son das persoas, pero estás outro lado... Decíame unha señora o outro día, pero yo podré conocerlo a usted alguna vez? Pois penso que non. Claro. Non, porque usted non me conoce, me conoce a institución. Claro. E usted chama, falamos, hoxe conmigo, mañán co outro, e todos lle van a facer compañía. Claro. Pero hai chamantes destes, que era a donde quería ir eu, que levántanse pola mañán, empezan a facer o recorrido. Chaman, non sei, por decir, a Madrid, a Zaragoza, a Rioja, a País Vasco. Pero tamén, a ver, digo, hai que entendelos, non? Sí, hai que entendelos, porque, efectivamente, é a soidade, porque, claro. Porque eu levantome pola mañán e teño tres whatsapps, contesto, claro. Chamate non sei que... Xa esa rúa, falas... Entón, claro, isto dende fora, a xente que vivimos unha vida acompañada, ás veces excesivamente acompañada, pois, claro, xulgamos os demais, pero se ti levantas, te notas con ninguén a quen falar, con ninguén a quen contarle nada, con... Fíxate, onte... Tuve, foi unha frase, un chamante habitual, que ademais é realmente moi animoso. E decíame, la soledade é moi mala, la soledade é terrible. Mira que yo la combato, pero a veces me desconcierta. E aquel a veces me desconcierta. Foi para min tan desconcertante, o sea, sentíme tan desconcertado como él, sí. como fora de sitio, como donde estou, que vou facer. Vos sodes unha ONG, eso hai que dicilo, unha ONG, como se dixen, de voluntariado de acción social, e aparte de poder participar con eles a través do voluntariado, tamén se pode ser socio de o Teléfono da Esperanza e axudar, porque ao final, como toda ONG, necesita fondos para poder sobrevivir. Vale, imos a falar do suicidio agora. Bueno. Pero imos a falar do suicidio dentro do punto de vista de romper tópicos, non? Que é algo que ven, por exemplo, aquí na parte de atrás. Eu quería comezar, non fai falta que analicemos un a un todos os mitos ou ideas erróneas ao redor do suicidio. Pero... sempre se fala moito dos medios de comunicación. Últimamente tamén, xa que falamos antes de épocas, non? A época de crisis, últimamente estamos na época de os medios de comunicación teñen a culpa de todo o que sucede no mundo. Pero sí que temos unha responsabilidade neste tema. E xusto, hoxe ou onte, non sei, atopaba unha nova nun xornal que o titular dicía: Dende que se suicidou Robin Williams, o actor, aumentaron en California
Non, aumentaron en Estados Unidos un 10% os suicidios. Non, cando había la nova, non? O que dicía era que o actor Robin Williams suicidarase en agosto de 2014, e nos cinco seguintes meses, os casos de suicidio en Estados Unidos aumentaron un 10%, especialmente entre homens de 30 e 44 anos, según un estudio que publicaba unha revista. Claro, non sei ata que punto... Ben... Pero, o sea, como lle dá a volta eses datos para xuntalos? A mí foi o que me chamou a atención. Eu pensaría que si eso ocurre é porque é un feito que previamente non está normalizado. Suicídase Robin Williams. Oh, un suicidio. Pero vamos a ver, si todos os días está habendo suicidios, si en España é hai máis suicidios que mortos por suicidio, que mortos por accidente de tráfico. E mira ti que non se fai política e non hai cuestións... En España hai máis mortos por suicidio que por accidente de tráfico. É así, para deixarlo como titular. Sí, sí. Entón, si ti a ese problema lle dar visibilidade e lle das normalidade destos medios, desde todas as institucións, empezando polos políticos, entón, non é dicir, anda, suicidio, só que vou máis suicidar, non, o suicidio de feito é a primeiro ir a causa de morte de salud pública, é o primeiro problema de salud pública. Outra cousa distinta é que todo o mundo vaya facendo tolo, nadie se quera dar por enterado. É que non sei, que neste caso, por exemplo, é que non lle atopo sentido a noticia, non lle atopo sentido a eu, corresídeme se me conto, non lle atopo sentido a dicir que a raíz dun coñecido aumentaron os casos de suicidio. O que che está dicindo é, non publique usted noticias deste estilo. Tema tabú, escondeo. Eso é o que está dicindo, porque é como efecto chamada, non? Pero que tontería se alguén se quere suicidar. Necesita que se suicide un famoso. Isto non é como comprar esa colonia que utiliza un famoso. O sea, parece unha decisión como moito máis... Sí, parece un pouco absurdo ese argumento, non? E aparecen máis absurdos que se van desmontando na... Sí, hai un topicazo, hai un topicazo que o que se quere matar non o di. Non, 9 de cada 10, e isto digo a guía de prevención de práctica sanitaria editada polo Ministerio de Sanidad, 9 de cada 10 personas que terminan cometendo suicidio o verbalizaron e o avisaron con tempo e forma. Que pasa? Que non nos escoitamos. Non fales deso, esas cousas non se pensan, non pensen neso, non hai, fálame deso e imos saber que é o que che está levando a ti. Claro, pero despois hai outro que se falamos de suicidio con alguén que se lle pasa pola cabeza suicidarse, estamos a incitalo a que cometa, non, ese acto. Pero iso é que non ten ningún sentido iso. Non, si, é un tópico, claro. De base, sabes? Si estás falando con alguén que está pensando en matarse, estás lle axudando a que comparta, a que tome contacto co que lle está pasando, e estás aí creando un vínculo tamén co exterior, entendo, interior ou aillamento, no que se coloca alguén que di non aguanto máis, voume, e fai un vínculo con alguén da fora. O sea, non ten ningún sentido non falar o que nos pasa, o que sentimos. Aí está a soedade. Ti falas máis desde que estás, perdona que me metan algo personal, ti falas máis, o que dicía o Rosol de non falamos, ti dende que estás no teléfono da Esperanza, falas máis? Ou eres máis transparente? Eu diría que sí, eu creo que sí. Comparto máis o que sintes, o que pensas, o que... A xente dálle moito medo compartir o que sinte, non? Non nos educaron. Non nos educaron, emocional, danos medo ás emocións. Efectivamente. E sin emocións non sobrevivimos cada día. Sí. Sí, ti podes querer moito a moita xente, non? Digo, querer a nivel de amizade, pero é moi rara, non? As veces que lle dices aos amigos, quérote. Non? Porque parece como que... Como llevas a expresar a alguén que vas de rarito. Claro. A min gusta, chame moita atención un punto que parece dos máis interesantes desta listaxe que tedes,
sobre os mitos ou idóneas erróneas, que el suicida desea morir. Que pode parecer unha obviedade, pero realmente non é... Non, unha palabra non leva a outra, non? En moitos casos. Si queres, aquí onde decides. Desea morir si su vida continúa de la misma manera y desea vivir si se produjeran pequeños cambios en ella. Sol dixo unha palabra fai un momento, o vínculo. O que temos que facer cando estamos ante esta situación é vincular a esa persona, buscar todos os vínculos posibles no seu entorno para que se volva a enganchar a vida, para que ese mito se desfaga. Él quere morrer, pero si cambiara as súas circunstancias, moitas veces a interpretación das súas circunstancias, non as circunstancias exactamente, entonces él podería cambiar de parecer. Entonces a función é, a ver, que tes? Tes pais que sufrirán, tes irmãos, tes... Tamén igual, o gato, tes o can, tes... Sí, os vínculos que teña cada entón, un, claro. O que hai é que facerlle ver que eses vínculos existen, é facerlles ver, porque cando está un no pozo non ve nada. Hai que, antes de irnos a un dos puntos que non quero deixar pasar por riba, hai que infravalorar, o sea, podes infravalorar algúns tipos de intento de suicidio, porque isto tamén o escoitamos moitas veces, o de, este non se quería suicidar, isto fixo por chamar a atención. Isto escoitámolo 20 veces, e tamén me parece perigoso, non? Perigoso. Sí, sí. Non se pode pasar por enriba nada. Non podemos tomarnos a broma. Sí, deixar que fale, incluso, de alguna maneira, tirarlle da lingua, non literalmente, lógicamente, pero... Sí, invitalo, animalo a que comparta, a que se exprese, a que vaya vendo todo... qué pasa dentro. Que al final de todo, diálogo, Carmen. ¿Cómo? Al final de todo, diálogo. Diálogo. Sí, eso es muy importante. Diálogo. Escoita. Más que nada, un oso tema es escoita. Mira, curioso, ¿cómo pensaba que os íbamos a hablar aquí sobre suicidio? De verdad, estamos falando de suicidios, sí, estamos falando de moitas outras cousas, estamos falando de cousas que debería de, ou que deberíamos de facer todos no noso día a día, sobre todo dialogar, compartir, tender pontes, non? Sí, sí, sí. Outro que vos dicía que me parecía moi perigoso e que sí que quería facer fincapé en él, o que non nos pasara por riba, que si se reta a un suicida, este non o intenta. Isto pareceme perigosísimo. Retar a alguén, claro, sí, no, pareceme... Claro. Mira, ademais é frívolo, non? Claro. É algo moi banal, non? É algo moi serio. E tamén supoño pensar que todos son como a nós, non? Que se ti non se che pasa pola cabeza unha idea de suicidio, dar por suposto que o outro é como a nós, e se non é como a nós, pois temos o dereito incluso de retalo, non? A mí pareceme que hai temas que son difíciles. Entón, como non nos ensinaron a tomar contacto co que sentimos e a xestionar o que nos vai pasando e tal, moitas veces intentamos tapar ou mirar a outro lado. E por eso este tipo de cousas que estás dicindo que son tremendas, non? Para relacionarte con alguén que está nesas circunstancias. Pensar, por exemplo, que o relacionar o suicidio cunha enfermedade mental, non? Por exemplo... O sea, hai enfermedades mentais que teñen máis, estadísticamente, teñen máis probabilidades de terminar en suicidio. E hai xente que chama o teléfono da esperanza que ten unha enfermedade mental, pero que non son suicidas. Claro, o sea, que claro, sí, que hai xente pero, todo pero, o tempo. Pero non... O suicida, en principio, non ten por que ter ninguna enfermedade mental. O que me chamou a atención, e xa con isto, se tal pechamos o tema do suicidio, seguimos falando na reta final do Teléfono da Esperanza, que dende o ano 2006 non hai estatísticas sobre... dende 2007 non hai estatísticas sobre o número de suicidios, sino que se suprimiron uns boletins que se facían todos os anos de número de suicidas, e esa información vai no boletín de defunción judicial
que se utiliza sin xeral. Non é exactamente así. Pois explica. Non recibimos, sinto non haber traído a documentación. Non, non necesitamos saber un número, tampouco. O que está claro é que vai con retraso, a estadística sempre, con un retraso, coido, ora non quero errar, pero con un retraso de 3 anos. Pero a estadística está aí todos os anos. Non, pero se ti buscas no Boletín Oficial de Estatística, buscas e realmente, iso que che pon, que ata 2006 había un informe, e agora isto entra a formar parte do Boletín de Defunción Xudicial, que supoño que dai será de onde as organizacións, as ONGs que pues, dedicades a isto, sacaré de los datos, pero que xa non hai un número, xa non hai como un boletín de... Bueno, que tal? A ver, o importante ao final tampouco é ter un número exacto, sino falar da problemática. Hazlo unha cousa, estabas exixindo ao goberno un plan de prevención contra o suicidio tamén, un plan estatal. Fai pouco nunha xuntanza que tivemos en Madrid, no Consello Asesor do Teléfono Esperanza, unha compañeira díxeme que plan magnífico de suicidio, de prevención de suicidio tenéis en Galicia. Dixen, penso que está elaborado e que está en estudio, que está pendiente de aprobación, pero eu ainda non che podo decir en que consiste. Pensa que esa persona había profundizado no tema, buscando documentación, e parece que aquí se está traballando en eso. Que eu saiba, creo que non está aprobado. E máis aínda, que eu saiba, non chegou a nós. Teño que decir... O sea, que non existe, o que quería decir, non existe un plan de prevención contra o suicidio. Teño que decir claro. Que, afortunadamente, porque claro, cando nos encontramos nunha situación destas, si nos necesitamos... Si a persoa, o usuario, o suicida, neste caso, quere que se lle axude máis alá. Ou, o mellor, é un suicidio en curso, non? Pois tomou algo e finalmente quere che dar os datos. Pois nos buscamos unha colaboración co 061. Claro. Estuvemos longo tempo intentando contactar co a Axencia Galega de Emerxencias, finalmente, agora estamos en contacto e estamos pendentes de que, según a filosofía que teñen nestes índices ese organismo, é que, digamos que, para loitar contra as emerxencias, todas as persoas, todas as entidades públicas ou privadas que teñen capacidade de facer, que deben de estar integradas. Entón, estamos á espera dun software que nos dixeron que nos... instalarían neste primeiro trimestre. Si é así, estupendo. Si non é así, pero bueno, cando menos, eu teño que decir que na miña entrevista co responsable do organismo, quedei gratamente sorprendido da acollida. Da predisposición. Imos a ver, porque estas cosas xa sabemos que ao final funcionan ou non funcionan, pero... O 10 de setembro, como dicía, foi o Día Mundial para a Prevención do Suicidio. E vos salíxedes a rúa, e vos repartíxedes folletos destos para informarlle a xente do teléfono da esperanza, de todo o que facedes ali. Como é a acollida? Porque falamos, repetiuse xa un par de veces o de tabú, non? Tema tabú. A xente, isto mellor non mirar para outro lado, ou recibe ben a información? Hai un pouco de todo, non? Pero eu recordo que estábamos ti e eu, Carmen, e unha persona que estaba lonxe e mirábanos e repetidamente nos estaba mirando e, claro, dímonos conta e achegámonos e despois puidamos contactar. Pero era como que dá susto. Sí, a min chamou a atención, vos sabedes como vos coñecín, non? Eu viña pola rúa ese día, algunha das vosas compañeiras paroume, dixome, ti traballas na tele, non? Deixo estes a la pel porque queremos visibilizarnos. E na miña cabeza, e penso que me considero unha persoa de mente aberta, pensei, os suicidas queren visibilizarse.
Claro, porque parece che que algo durante moito tempo foi unha vergonza, tapábase, non sucedía, non? Entón, por iso pregunto como era a resposta na rúa. Fai poucos días escoitei, non vou a repetir onde, pero si o escoitei, que unha filla de unha nai suicida decía que a súa nai había morto enferma. Xa. Que si ti morres dun cancro, pois todo o mundo día morre dun cancro, que normal, que... Bueno, que morte aquí tamén temos unha doble moral, pero tamén o cancro durante moitísimos anos tamén, ¿no? ou chega a ser unha longa enfermidade. Morreu tras unha longa enfermidade. Sí. Y aí... Longa e penosa. Sí. É que son longas e penosas. Sí, pero, sí, que sí, pero... Imos a coller un infarto, ti morres dun infarto e hasta pon decir, oh, vaya tío, vaya estrés se llevaba, ¿no? Ben, entón, se morres dunha... Que gran lectura, nunca pensara de ese, pero ten razón. Entón, sí. Entón, isto é como unha forma honrosa e honorable de morrer. Se ti morres de suicidio porque entraches en depresión, non conseguiche remontala, non tuveche la sorte de encontrar os apoios suficientes e os recursos que ti tiñas para sair de aí, vas a morrer estigmatizado. Ti morreches dunha enfermedad que tuvo un desenlace fatal. Isto, claro, é que hai que cambiar todos estes tópicos. E eu penso, volvendo un pouco de antes, a vosa responsabilidade como medios de comunicación, é dicir, isto está aí e é normal, e vamos a traballar e facer cousas pa que non este. Ou, cantas cousas se fan pola prevención do tráfico, dos accidentes de tráfico? Gástase cantidades inxentes de cartos. Pues aquí gástase moi pouco. Non sei se decir nada será moi osado, pero gástase moi pouco. Falamos, e con isto xa imos rematando, e falamos do que vos aportaches, o que vos aportades no vosso día a día a sociedade, non? Dende o teléfono da Esperanza. Pero, que vos aporta vos? Mira, eu desde a primeira chamada que recollín, deixei de queixarme. Sigo-me queixando, sí. pero cando tomo conciencia, sabes, foi así o máis rápido e impactante. O que máis? Carmen? Sí, eu digo tamén o mismo, que, bueno, que si temos a cabeza así un pouco tirando a normal, pois que xa é un ben. Relativizas un ben máis, relativizas. Sí, sí. Pero, bueno, tamén me aporta, pois, dedicarlle, pois, un tempo algunhas persoas que estaban pois solas ou que estaban deseando comunicar con alguén, pois tamén me deixa ben. Estou tirando un pouquiño máis ao fondo, eu diría checase que é unha cuestión de egoísmo. O axudado non sei eu canto recibe, pero o que axuda sinte unha gratificación tan fonda que no troque sale gañando moito. E as vosas familias como levan? Porque supoño que é algo que non faz e te... O deixas, non? Porque lévalo en riba da pel. Isto, se acabas de ter unha chamada, non digo dun suicidio, unha chamada bueno, que te remexe, porque ao final somos persoas, non? Temos sentimentos, empatizamos, ti chegas a casa e non podes facer borrón e conta nova. Non? Como convivides con isto? Non sei que dicirche. É difícil? A veces sí, porque impacta, pero tamén... Bueno, o valoras máis o que tes, tamén un pouco dicindo o que dicías antes, non? Sí, eu creo que me volví máis sensible a este tipo de cousas no cotián con todas as persoas, sabes? Claro que hai cousas que impactan, pero creo que forma parte da vida tamén, non? E reconocer que, bueno, pues que eso está aí tamén e que si podo facer algo, pues aquí estou. Aquí estou, claro. Volvo a insistir, esta xente non chega dun día pola porta e o día seguinte está caendo un teléfono. Hai uns cursos
que van facendo para chegar a ese... Antes decía, che, que non quero asustar, pero si a formación se fai como moi condensada, falaríamos de un ano e medio, si se fai a un ritmo... Un ano e medio dende o momento en que alguén que presenta que, como voluntario, sí, ata que empeza... Realmente, ten que facer os tres cursos. Si fose unha persoa que xa ven, imaginémonos, pois alguén un profesional e tal, podese facer un programa específico, claro, personalizado. Pero o estándar consiste en tres cursos, xa dixen, que é un fin de semana intensivo, donde se dá unha pincelada sobre cada tema, e despois tres meses de seguimento, un día a semana, en pequenos grupos, con coordinador, donde se dan unha documentación que está moi testada, ti levala para casa, traballala na tua casa, e a semana seguinte ponse en común, baixo a supervisión dun coordinador, que o que fai, o importante é o grupo, como, claro, como sempre, pois poñer un poquinho de orden, e decir que o curso que se dé en Santiago sea igual que o que se dá en Salamanca. Este é o tema, porque, claro, ao final somos unha organización. E entonces, como así tens que facer tres cursos, despois, si temos quórum suficiente, pois o mellor fanse dous no ano e non o terceiro. Pero ano e medio, aproximadamente, sí, para... hai unha preparación. Pero bueno, eu comprometome a que o que empece a vir, e aproveito para que todo o que queira, na nosa página web, seguramente convocaremos para marzo o siguiente curso, que bueno, condensamos, a ver rápido, que vai nos ven voluntarios. Sol, Anxo, Carmen, moitísimas grazas os tres por vir falar. Gracias a ti, a por vos vir falar. Por recibirnos por expoñer. Cando que irades, volvemos a falar de todo isto que é moi, moi necesario. Moitísimas grazas aos tres. Pois nos marchamos. O importante é falar do teléfono da esperanza, falar do suicidio, pero sobre todo falar entre nós, que é algo... Eu quedome con esa mensaxe. É moi importante falar, é falar de todo, poñerlle nomes ás cousas. Como dicía, marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.